Boas a todos, benvindo a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión atopámonos no circuito do autocross de Santa Comba. Con pouco máis de 50 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Hoxe temos con nós a Iván Couto, piloto dentro do Campeonato Galego de Autocross e presidente da escudería SC Motorsport. Boas, Iván, que tal? Hola, que tal? Encantado de estar aquí con vos. Bueno, imos comezar polos seus principios, os primeiros pasos no mundo do motor. Tal vez a xente non o sepa ou non o recorde, pero ti comezaste nos simuladores, e sendo nada máis e nada menos que campeón no campeonato virtual de rallies da FALP. Sí. Contanos un pouquiño sobre o mundo das carreiras virtuais. Sí, pois os meus inicios Vale. Os meus inicios efectivamente foron no mundo simulador, no mundo do sim racing. Eu empecé pois eso, con un simulador pequeno na casa que foi un pouco a pouco mellorando. Empecé a competir en diversos campeonatos a nivel nacional con moi bons resultados, incluindo pois o que dis, o campeonato da FALP, da Federación das Palmas, do Automobilismo de Las Palmas, donde puiden ser campeón da parte virtual, un campeonato espectacular, moi ben organizado, que o premio era os 5 campeóns de categoría ir a unha final no circuito de Maspalomas, no circuito real de Maspalomas, con uns coches con uns Polo Cup da Copa. Entón, pois nesa final xa real ganei fixemos unha especie de slalom ali no circuito de Maspalomas, e gañei a prueba, e o premio efectivamente era correr con un Suzuki Swift da Copa, dos novos, o Rally de Maspalomas. O rally a verdade que foi moi ben, que xa fixemos un par de scratch incluso, estuvo da nosa categoría, estuvo moi ben, e a partir de aí pois empecé a empezar un pouco no mundo das carreiras reales con ProDriver, Álvaro Muñiz, deron oportunidades de Dakar a debutar con un carcross no Campeonato de España de Autocross en Carballo, e despois en Arteixo con un coche de Dakar. A partir de aí foi indo a cousa ben, tivemos a oportunidade de comprar un coche e poder empezar a correr só estar ahora sacando bons resultados. Vale, e como sentiches, porque efectivamente, era a seguinte pregunta, que era que sendo campeón ganaras o dereito a poder correr no mundo real, no Rally Maspalomas no 21, se mal non recordo, no 2021. Sí, correcto, no 21. Co Suzuki Swift Sport, como viviras ese salto do virtual ao real? O sea, entendo que cambia moitísimo, non? Que nada que ver. No, pois a verdade que non cambia tanto. A realidade é que o sim racing, o mundo da simulación é a día de hoxe unha escuela tan válida como calquera outra para empezar no mundo da competición real. Incluso pilotos como Max Verstappen teñen o seu equipo virtual, compite diariamente en racing, e son xente que sabe realmente o que é o sim racing, está dando a oportunidade a rapaces que veñen do simulador de probar un coche real. E a realidade é que hoxe en día cos simuladores que hai, a tecnoloxía que hai hoxe en día, o nivel de realismo, o nivel de competitividade, de igualdade é moi alto, exige dar un paso máis de nivel para poder estar entre a élite en España ou a nivel internacional. Vale, como a cousa vai de escoller, agora mesmo xa levas uns anos competindo, no teu caso con un carcross. Este ano só en autocross, pero en tempadas anteriores fixestes tamén no Campeonato Galego de Rally Mix. Que prefieres, autocross ou Rally Mix? Fixen 2 probas solo de Rally Mix, é unha disciplina que me encanta. O sea, eu son fanático dos rallies, o Rally Mix, son fanático dos carcross, encántame a condución, e o que ven sendo o Rally Mix é unha disciplina que me encanta. Por un pouco, por logística, por tempo, non puiden facer máis carreiras, tamén por xusto me coincidiu algunha avería mecánica, non se me deron as cousas ben para poder ir a máis carreiras de Rally Mix. As 2 que fixen, que caí moi contento con elas, fixen bons resultados tamén, seguro que vou facer máis. É difícil escoller. Eu son unha persona que son moi carrerista, gústame de correr en calquer sitio, con calquera cousa, pero ao final eu creíme co autocross, nací no autocross, encanta o motocross. Quero facer unha boa temporada no autocross, estou ahora mismo, creo que despois desta carreira poñome terceiro do campeonato, quero dar un paso máis, e poder o ano que ven intentar dar un pasiño máis, e a poder ser, pelear o campeonato de autocross, e tamén ir facendo algún Rally Mix ben feitiño para estar aí,
de pensarse facer o campeonato completo pois xa de cara pois, ao ano que ven ou dentro de 2. Vale. Agora xa como presidente da escudería SC Motorsport, como viviste o ano pasado o regreso do autocross de Santa Comba despois de varios anos de parón? Sí, pois estábamos despois de 8 ou 9 anos sin facer esa prova aquí en Santa Comba, houve diversos problemas, a prova calendouse, borrouse, non se fixo, tiñamos aí un pequeno, bueno, pues un pequeno lastre por esa que da confianza da xente, de que se iba a facer, que se non, e nós pues, puxamos toda a carne no asador, preparamos unha prova a altura o ano pasado para recuperar esta carreira. O ano pasado foi un espectáculo, tuvemos un día increíble, tuvemos unha participación moi boa de público, de participantes, de todo. Este ano, pois, a prova saliu moi ben, a carreira foi todo un éxito, estamos moi contentos, tuvemos pois, a mala sorte do tempo, que ao final é algo que realmente non podemos contar. Unha prova calendada o 19 de julio, increíble a cantidad de agua que caiu hoxe, aínda así o público portouse, veu moita xente, no bar, en taquilla, participantes. Increíble, a resposta da afición ao autocross está demostrando que o autocross está nun momento de salud moi bo. Eu creo que esta carreira, volver a facer Santa Comba, axuda a que o campeonato volva a ser fuerte, a xente quere correr o campeonato, quere facer o campeonato de autocross, e bueno, vamos a seguir traballando para poder facer unha mellor carreira, aprender dos errores, e bueno, ter a carreira máis especial no campeonato aquí en Santa Comba. Vale. Fai anos tamén, concretamente, se mal non recordo, 2015-2016, organizouse aquí en Santa Comba o que lle chamaban Rally Mix Terra dos Allas, prova que parecía que quería volver no 2023 ou 24, non recordo exactamente, pero que finalmente non se puido levar a cabo. Como presidente da escudería, tedes intención de recuperar esa prova igual que fixestes co autocross? A ver, ese é un tema complicado. A realidad é que para facer un Rally Mix necesitanse un apoio económico superior ao do autocross. Ao final, na prova do autocross temos a gran ventaja de que temos unha cantina que pues, afortunadamente está traballando moi ben. Temos unhas taquillas que gracias ao apoio do público pois está funcionando, pois a prova é autosostenible. Para poder facer un Rally Mix, a realidade é que necesitamos un apoio moito mellor, o sea, moito máis grande a nivel económico, pois tanto de empresas, de patrocinadores, como dos propias entidades municipales. E, bueno, nós vamos a traballar para poder recuperala. Desde a escudería temos xa programados varios trazados para ese hipotético Rally Mix de Santa Comba, e vamos a intentalo. Traballando con cautela e precisamente sin facer o que facía referencia, de calendala e non facela. O noso proxecto é de facer as cousas paso a paso, despacio, pero facelas ben. Entonces, se vamos a calendar a carreira vai ser o Rally Mix, vai ser moi espectacular, sin duda. Vamos a intentar conseguir os apoios para poder facelo, e se o facemos a xente vai a quedar moi contenta, porque a realidad é que aquí na zona para facer un Rally Mix é espectacular. As pistas que hai, as carreteras que hai, é un trazado pode ser espectacular. Sí, a verdad que a zona préstase. Bueno, agora un pouquiño de turismo e de cultura. Poderías dicirnos algo típico da zona que teñamos que ver, que comer, que visitar? Santa Comba é un sitio que destaca de sempre pola súa gastronomía, precisamente. Sería imposible decirvos un sitio para ir. Hai moitísimos restaurantes en Santa Comba, a oferta gastronómica é increíble, desde estrellas Michelin a soles Repsol, a hamburgueserías increíbles, temos unha variedade espectacular, e realmente calquera persona que veña a Santa Comba, pues, por a semana, un fin de semana, comer un menú do día, comer un fin de semana, a carta, o que queiran, van a poder disfrutar, igual que a xente que veu esa carreira, que pues, nos consta que moitos hosteleiros da zona pois estuveron atigados hoxe, e poden vir, que van a un éxito seguro. Vale, agora xa para finalizar a pregunta pola que naceu o programa, que importancia ten para ti ou crees que debería ter o tema da saúde mental, sobre todo centrado no mundo das carreiras? E aparte, crees que as propias escuderías deberían contar con algún tipo de axuda
ou descontos ou algo para as persoas que pertenecen ás escuderías e o precisen? Pois é un tema importante. Sin duda que é un tema que hai que empezar a... Más que empezar, porque ahora mismo a xente, pois cada vez afortunadamente está sendo máis consciente da importancia da saúde mental en toda a población. Desde o automobilismo eu creo que podemos facer un gran aporte neste campo, porque pois xente que ten certos problemas ou certas situacións, máis que problemas, certas situacións complicadas que fan que a súa saúde mental non sea ideal, no mundo do automobilismo pode encontrar unha saída, pode encontrar un lugar onde estar, unha pasión que é moi importante cando as cousas non van ben, ter unha pasión, algo polo que luchar, un objetivo que perseguir. É algo que pode ser unha salida para moita xente. Sin duda, desde o mundo do automobilismo eu penso que podemos aportar moito a xente que o necesite. Vale, algún agradecemento, algún saludo, algo que queiras decir? Pois nada, agradecervos a vos esta entrevista, agradecer a toda a xente que veu a carreira, que sin eles sería totalmente imposible facer o evento, que poda subsistir no tempo. Agradecer a todos os medios de prensa. Hoxe tiñamos, se non me equivoco, 17 medios acreditados para poder facer a carreira. 17 medios de prensa acreditados para ver a carreira, e son tamén os partícipes de que isto teña unha repercusión mediática importante, que os patrocinadores teñan un retorno directo, que é algo que eu insisto moito cando na nosa prova como en outras. A realidade é que apoiar o automobilismo é un apoio económico con retorno. A xente do automobilismo é carrerista, sabe que ante a dúda, se ven un patrocinador apoiando, van ir a él. É unha boa inversión, e tanto a nivel, xa non só publicidade, senón a nivel económico para o pobo. Ter unha proba desta categoría é moi importante, e dalle un nombre a un pueblo como Santa Comba, recuperar este tipo de eventos e poder estar no mapa para toda a xente da contorna ou de Galicia, que saben que teñen aquí un dos eventos máis importantes do ano. Vale, pois moitísimas gracias, vémonos nas carreiras e moita suerte na tempada. Gracias a vos.